Visitar Lugo é fundamental para coñecer a Hispania Romana, é o que din os especialistas na historia de Roma. Moitos deles asistirán ao Coloquio Internacional a Cidade Romana no Noroeste, que organiza a Facultade de Humanidades do Campus de Lugo co apoio da Deputación Provincial. O que vai axudar a que todos entendamos mellor a historia da nosa cidade romana. É importante para nós, para a sociedade lucense, pero tamén é importante para todos aqueles que se achegan, porque será unha nova oportunidade de abrir a cidade, de abrir o campus ao exterior. Os participantes terán a oportunidade de coñecer in situ, non só a través dos libros, os xacementos que lembran o pasado romano de Lugo. Sino que tamén conozcan os xacementos in situ, e como digo, isto tiene unha trascendencia, porque son sempre ponentes moi destacados, ou investigadores moi destacados en el ámbito de la romanización, del urbanismo, del mundo romano en general, e, por lo tanto, insisto, eso lo trasladan a sus universidades de origen. Este encontro científico terá lugar os días 24 e 25 na Facultade de Humanidades de Lugo. Nel intervirán 19 ponentes de Italia, Alemania, Francia, España e Portugal. A primeira xornada tratará sobre a cidade romana e o segundo día estudaránse os casos de Braga e Lugo. As inscripcións poden facerse na web de Humanidades ata o día 17.